Eu son Victoria Esteban, a Luisa o coñecedes e a Ana Seija, somos os voceiros de En Marea. Primeiro pedirvos disculpas polo retraso porque, houve así algún pequeno problema técnico ao principio que nos retrasou o debate e esperamos solucionalo a partir de agora. E, en principio, decir que os datos de participación son satisfactorios. Temos cerca de 500 persoas participando neste plenario. Os debates están sendo tamén satisfactorios, tranquilos e esperamos que pola tarde resolverse as cuestións finais. Deixo-vos con Ana Seijas. Abondar no que xa dixo Victoria, de que o debate está sendo plural, como é a nosa formación. Está todo un pouquiño retrasado porque comezamos tarde e houve algún pequeno cambio na orde do día, como xa saberedes, porque o grupo do Congreso vai a facer a súa rendición de contas ao longo da tarde, pero polo demais as quendas de intervención e de debate están, como vos comentaba hai un par de días cando presentaba o plenario, fortalecendo a organización e facéndonos avanzar, que é o que todos desexábamos no día de hoxe. Así que a noso balance polo momento é positivo e, xa vos deixo con Luís para que comenten. Sí, con certo retraso sobre a orden do día, pero estamos rematando xa que a parte do relatorio político. Empezamos cas primeiras cuestións da rendición de contas. Quero destacar o carácter singular con relación ao resto de espazos políticos do noso país, o feito de que o grupo parlamentario, tanto no Congreso dos Deputados como no Parlamento Galego, rendan contas diante de todas as persoas inscritas. Forma parte da filosofía do noso espacio de mandar obedecendo e a representación institucional sempre ao mando do que llegan as persoas inscritas. Aquí tuvemos unha primeira quenda de comparecencias e despois todas as persoas que o desexaron puderon coller a palabra, coller a voz para decirlle directamente aos seus deputados e deputadas que cousas lles parecían ben, que cousas lles parecían mal e finalmente a actuación propia do grupo parlamentario, neste caso o Parlamento Galego, do Español se proceda pola tarde, foi sometida a refrendo das propias persoas inscritas. Nos creemos que isto é unha forma moi positiva e desde logo absolutamente rupturista con relación a outros partidos políticos de actuar, de como nos debemos os representantes e as representantes institucionais a nosa xente, e nos parece que este é un modelo que gusta e no que queremos seguir avanzando. Estamos agora mesmo en pleno debate político, agora mesmo se está producindo debate sobre financiamento autonómico, onde asentamos as bases do que foi a nosa posición e do que vai seguir sendo a nosa posición no Parlamento de Galicia. Se sale que aprobado en tres bases, en tres eixos fundamentais: o da soberanía fiscal, o da suficiencia de recursos e o da cooperación, algo que para nós é motivo de especial orgullo na medida en que supoñen visibilizar na práctica o discurso da unidade popular e o discurso da confluencia de todas as sensibilidades dentro do espacio político de En Marea, onde somos capaces de demostrar que nas cuestións incluso máis complexas somos quen de chegar a acordos porque temos moitos valores que nos poñen en común e, polo tanto, iso é o que como mensaxe queremos que salga do día de hoxe. Unha Marea que debate, un espacio político cidadán que é dono do seu, en o que hai unha grande gañadora xa nesta hora da mañán, que é o conxunto da cidadanía galega, porque En Marea sale como ferramenta, como instrumento político con unha vocación clarísima, e así se viu en todas as intervencións e en todos os documentos aprobados, de servir as súas maiorías sociais. E respecto á última votación que acabamos de ver, está satisfeito co respaldo que obtivo o relatorio político da coordinadora? Ben, nos creemos que hai un mandato claro do conxunto das persoas inscritas de buscar os maiores espacios de entendemento posibles. Por lo tanto, superar calquera tipo de dinámica de enfrontamento para unha dinámica que era precisamente a que nos concertaba, a suma de todas as sensibilidades. Eso foi o que quixo Marea ser desde o primeiro momento. Un espacio onde non se visualizasen maiorías e minorías, sino a construcción daqueles proxectos, dun proxecto común en base a todo o denominador común que nos pon de acordo como cidadanía consciente e que quere mudarlo todo. Que opinas de que Beiras finalmente non apoyaba o movimento político? Beiras non tivo ninguna intervención, como vostedes saben, no plenario. Foi unha decisión evidentemente respetable, desde logo como
como un activo máis dentro de todo este mar de xente. A verdade é que sempre que a súa contribución positiva á construción do espacio político. O de que o sector crítico non digamos que non transixira co documento político que presentaba Marea, cree que dificulta a tarefa de sumar e digamos de unir todavía máis o partido? Eu estou convencido de que non, por unha razón, porque a tese que finalmente saliu adiante foi a suma de todos os documentos, de todas as emendas que se achegaran ao documento base, tamén a tese do sector crítico. É dicir, houve unha maioría de xente que entendeu que era preciso integrar tamén ese documento, non? E, polo tanto, aínda que ese documento fose presentado inicialmente polos seus defensores como unha contraposición entre A ou B, a meirande parte do espacio considerou que era necesario A máis B. E isto foi fundamental, e para nós esa principal lectura. O conxunto das inscritas queren sumar, e, polo tanto, non hai exclusión de teses. Os críticos teñen incluídas as súas teses dentro do relatorio político, e para min iso é esencial na tarefa de responsabilidade que vai haber a partir de mañán, que vai ser a de tercer un espacio que é seña que de emitir o discurso continuo a favor dunhas maiorías sociais que están esperando que nos precisamente lles demos unha alternativa na que poder confiar.